Xunto coa rehabilitación do Cine París, a reforma do Pozo do Chalón é tamén unha das actuacións máis importantes das incluídas na relación de obras a desenvolver con cargo post-plus da Deputación para este ano 2018 en Muros. Segundo a alcaldesa María Xosé Alfonso, trátase dunha obra amplamente demandada que por unha ou outra razón aínda non puidera levarse a cabo. Ademais de mellorar a imaxe deste espazo na que se atopa un antigo lavadoiro, a actuación permitirá tamén resolver os problemas de recollida de pluviais. O primeiro que fai é intentar arreglar este problema importante que había coa auga e que provocaba inundacións no curro da praza e nos establecementos dos arredores. Pero ademais de eso, lle damos un avance importantísimo na imaxe do pozo, na imaxe do Chalón, non? Porque, bueno, quedaba unha zona abaixo onde estaba o lavadero que quedou sin rehabilitar no seu día e entón aí tamén se fai unha actuación importante de paredes que faltaban, do propio lavadero, de adecentamento da rehabilitación e dos pavimentos. Dentro das actuacións a realizar con cargo ao plan único deste ano figura tamén a mellora da Praza do Cristo na parroquia de Tal e labores de mantemento e conservación na totalidade das infraestructuras deportivas municipais. Salvo a construción de vestuarios no campo de fútbol de Muros, as demais son obras de mantemento e conservación importantísimas nestas instalacións deportivas que teñen todas elas un uso intensivo e son actuacións necesarias para evitar nun futuro que haxa que tomar medidas máis drásticas. Isto tamén é importante, tamén é unha novedade nos POS. Normalmente non se fan actividades de mantemento e conservación nos POS, se aproveitan para obras novas, pero nós entendemos que primeiro hai que arreglar o que xa hai que manter ben o que xa hai e logo ampliar instalacións. En este caso nos apostamos por facer unha serie de actuacións importantes de mantemento das instalacións deportivas, como digo, en prácticamente todas elas.